Descontos e variedade de produtos no Viamar Stock de Ribeira. A Feira de Oportunidades abriu esta mañá as súas portas e xa visitaron numerosas persoas. Un dos clásicos do verán de Ribeira é o Viamar Stock, impulsado pola Asociación de Empresarios Ribeirense. Esta mañá botou a andar unha nova edición desta Feira de Oportunidades no Malecón, que será a 21ª ocasión que se celebra. O presidente da patronal, Francisco Martínez, puxo en valor a importancia desta cita para o comercio local. Demandada por todos os nosos asociados e comerciantes no que realmente podemos sacar, digamos, as últimas existencias da campaña de rebaixas destes meses. Non? A verdade é unha satisfacción enorme a esta xente toda que nos visita, todo é agradecer tamén a xente de Ribeira, dos concellos limítrofes e como non aos turistas. Esta é unha iniciativa que, como digo, leva xa 21 anos, unha iniciativa que xa está moi arraigada aquí en Ribeira, na cual estamos super satisfeitos. Agradecer tamén a todos os stands que están aí colaborando en esta edición e que, bueno, que é unha feria no que realmente se compra por precio, porque ao final aquí o que intentamos é liquidar e vaciar, digamos, estas existencias que temos. A feira estará aberta todo domingo ás 10 da noite e Martínez destacou a importancia que ten o comercio de proximidade para os municipios. Non é normal que unha cidade este sin o que é o comercio pequeno, non. Nós seguimos apostando para que o comercio pequeno siga resistindo, porque a verdade que os tempos son bastante complicados. En ese sentido tamén quería facer un inciso ás administracións, tanto a Xunta de Galicia como a Concello de Ribeira, que nos sigan apoiando, e outras administracións tamén trasladarlle que o pequeno comercio son igual tanto nas grandes cidades como das pequenas cidades, e a veces parece que se quer discriminar algunha cidade para fortalecer en outras cidades, non? E agradeceu o apoio constante da Xunta de Galicia e do Concello de Ribeira nesta feira de oportunidades e noutras accións que desenvolve a asociación ao longo do ano. A alcaldesa do municipio, María San Pedro, fixo un chamamento á xente a coñecer as ofertas e produtos da vintena de negocios instalados no Viamar Stock. Agardamos que a xente veña a aproveitar estas rebaixas, estas ofertas do que é un comercio de calidade, do que sempre nos gusta presumir en Ribeira, de que temos un bo comercio, un comercio de calidade, un comercio para todos os bolsillos, para todas as persoas e desde logo que está comandado por xente de aquí, non? Por xente que che axuda, que che aconsella e que che atende con todo o seu cariño, o cariño que ten o levantar un negocio todos os días. Por eso, desde o Concello de Ribeira, estamos especialmente sensibilizados co que é o comercio local, porque o comercio local tamén é parte dese corazón para que as nosas rúas subsistan, para que a nosa xente traballe e, sobre todo, tamén para que todos os ribeirenses e a xente que nos visita teñan donde consumir e consumir bonito, e, bueno, barato tamén, cando ten que ser barato. Espera que este ano os comerciantes fagan un bo balance do seu paso polo Viamar Stock. Un ano máis, a feira está decorada con pezas e traballos elaborados por usuarios da Gadea. Os nosos usuarios sempre están involucrados en facer aquí algo, iso é importante, porque eles que depois veñen por aquí cas familias e entón lle explican o que estiveron facendo nos talleres. Que esta xente está na comunidade, non está nun centro de día solo, sino que é importante que eles convivan con todo o mundo. Entón, moitísimas gracias tamén ao Concello de Ribeira e a Asociación de Empresarios, moitas gracias. E nada, decir que temos vou aproveitar isto, temos unha andaina o día 28, é moi importante sensibilizar a xente sobre este problema, que cada vez temos a xente tamén antes, e dicirvos que hai vida despois do Alzheimer e temos que vivir e darlle vida a esta xente como está facendo esta asociación. Como todos os anos, o evento estivo cargado de veciños e visitantes dende a súa apertura. Estes aseguraron que de primeiras a mostra deste ano loce interesante. Pues está muy bonita, muy cómoda, está muy bien, sí. Y además la gente muy amable. Muy bien, de verdad. La tienda por ahora es que es muy bien. Hai quenes xa aproveitaron para mercar algún accesorio, deixando claro que os prezos son, ante todo, competitivos. Bueno, pues hay un poco de todo. Me parece que no son muy caros, pero bueno, hay un poco de todo. De entrada hemos comprado una camiseta. Ah, bueno. O sea que ya es algo. Mucho, ¿cómo se llama? Rebajas y hay que aprovechar las cosas, porque después vino la nueva temporada, es muy carísima. O Viamar Stock, como todos os anos, busca ensalzar e poñer en valor o comercio de proximidade no municipio ribeirense. Unha feira de oportunidades que ofrecerá as súas mellores ofertas ata o vindeiro 9 de agosto.